que provocan enfermidades. Procesións de almas que vagan pola noite. Santuarios onde se di que os mortos se cruzan cos vivos. Seres sobrenaturais que explicaban fenómenos como as treboadas. Dende a noite dos tempos, fálase de enigmáticos personaxes que habitan nos bosques, nas montañas ou no mar de Galicia. Seres escuros que dende tempos moi remotos permitiron poñerlle rostro ao medo e dar resposta a fenómenos que non eran quen de comprender. Personaxes que teñen claros paralelismos con outras mitoloxías europeas e que envolven Galicia cunha aura de misterio que a converte en única. Eu son Narciso e aquí dá comezo o noso podcast Galicia, o País das Maravillas. Bo día a todos e a todas. Hoxe acompáñanme no estudo do IES Félix Muriel, Mariña? Eric? E Ainara. Ola compañeiras e compañeiro. Sobre que vai o noso podcast Galicia, o País das Maravillas? As maravillas son cada un deses fenómenos ou seres populares que forman parte do inmaterial, do maxín, lendas, personaxes mitolóxicos, supersticións, todo que nos envolve nun mesmo pano o real e o imaginario. Comezamos, pois, o noso podcast con Eric e Ainara. Conta que os mouros, que non hai que confundir cos musulmáns, foron os primeiros habitantes de Galicia, xigantes cunha forza inmensa, expulsados hai séculos. Moitos desapareceron, pero non todos. Algúns quedaron vivindo baixo os montes e castros, lugares cheos de tesouros e xoias que brillan na escuridade. Sí, son seres misteriosos que, na noite de San Xoán, se te atreves a mirar ben entre o lume das fogueiras, pode ser que os vexas antes de volver ao seu mundo oculto. Sabedes se en Rianxo, o noso concello, existe algunha lenda sobre os mouros? Sí, claro, quen máis quen menos en Rianxo coñece a lenda do Pozo Bastón, mas imos contarlla ao resto de Galicia. Fermosísima, mas vaino facer Xiana, gañadora no noso contacontos e participante no da SPG representando a IES Félix Muriel. Cando queira, Xiana. Dende a noite dos tempos, fálase de personaxes enigmáticos que viven nas montañas, nos ríos ou nas fervenzas, como a da nosa lenda, o Pozo Bastón. Conta a lenda que un mouro achegouse a un mozo do Araño que estaba facendo o servicio militar en África e preguntoulle de onde era. E como lle dixo que do Araño, o mozo preguntoulle se sabía onde quedaba o Pozo Bastón. Como o mozo lle dixo que sí, o mouro explicoulle ben o que tiña que facer. Deulle 3 bolos e faloulle así: non perdas os bolos, non lle digas nada disto a ninguén e, sobre todo, tes que chegar ali sen que lles falte farangullo ningún. Enteiros. Entón, o mozo, ao chegar ao Adaño, antes de ir ao Pozo Bastón, pasou pola casa. Cando chegou a casa, deixou os bolos pousados na mesa da cociña. Mais a muller, curiosa, quixo ver o que había naquele envolto e colleu unha farangulla de un deles. O mozo moito arrifou, mas non había remedio, e encamiñou cara ao Pozo Bastón, tal e como lle dixera o mouro. Tirou o primer bolo e saleu unha rapaza cunha fermosura nunca antes vista por el. Tirou o segundo dos bolos e saleu outra rapaza, igual de bonita que a primeira. Faltaba o terceiro dos bolos, o mordido pola muller. Tirouno e viu como pelexaba por sair da auga unha rapaza, igual de fermosa que as outras. Pero a esta faltáballe unha perna. Moito turrou a rapaza, mais, como non era quen de sair ao pozo por si soa, agarrouse ás súas irmás e foron outra vez as 3 para o fondo da fervenza. E ali estarán aínda, entre os cachóns de auga batida, naquela fermosa fervenza,
que agora chámase Pozo Bastón. Que maravilla a nosa compañeira! Este tipo de lendas son moi comúns, non, Mariña? Sí, e repentíanse en toda Galiza arredor de moitas fontes, pozos e lagoas. Tamén din que o lugar se chama Pozo Bastón polo bastón da vella, unha figura lendaria. Diz que o longo do bastón da vella chega ao fondo da lagoa. É incrible a nómina de seres e lendas que podemos ter en Galicia, neste caso en Rianxo. Verbo disto, tan fascinantes como os mouros eran as mouras, non, Ainara? Sí, eran mulleres encantadas de grande beleza, ollos azuis, cabelo louro, adoito vestidas con roupas brancas, que só ter obxetos de ouro, por exemplo, un peite de ouro co que se pentea os cabelos. Adoitaban aparecer tamén en castros, lagoas ou en fontes. Sí, no noso concello temos a fonte de Culiculí. Perdón, Mariña, como dis? Sí, un lugar na Villalustre onde se te chegas á fonte e dis 3 veces culí, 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 sai unha sepe que dis que che leva un mouro. Pois de seguro que moitos e moitos non coñecían esta historia. A verdade é que son moitos os seres que entrarían na nómina da nosa rica e vasta literatura popular, mas non nos dá tempo a introducilos a todos. Mais para darlle soporte formal a este noso proxecto, Galicia, o País das Maravillas, contamos con escritoras rianxeiras que teñen especial devoción polo lendario, que dis que aprenderon das persoas maiores, non si, Eric? Pois sí, Xico, se che parece, imos contactar cunha moza escritora que, como a nós, estudou no IES Félix Muriel e quen adquiriu gran parte do seu coñecemento da súa avó, que cariñosamente chamaba Mamá Lola, e que agora exporta os seus libros. Para falar con ela, enviamos os nosos compañeiros Searai e Saúl. Boa tarde, compañeiros e compañeiras. Hoxe temos a sorte de contar vía telefónica con Maite Mosconi. Boa tarde, Maite Mosconi. Boa tarde, encantada de estar con vos. Moitas grazas por invitarme. Ola, Maite, eu son Saúl. Que papel teñen os avós e as avós nesta transmisión da cultura inmaterial? Ou que papel tivo a túa avó máis exactamente? Pois mira, o papel da miña avó foi fundamental. Era quen me transmitía esas lendas e quen mas contaba con inquietude e con certo medo, con moito respeto. Era a súa maneira, pois, de entender a vida, e de algún xeito, e grazas a ela, eu tamén a entendo e a comprendo dese xeito. Creo que o papel de transmisión oral da cultura é fundamental. As lendas, as creencias populares, axudabanlles tamén aos nosos avós e avós a entender a vida, a entender a súa maneira, a seu xeito de ver. E gracias tamén a que miña avó mas contaba, eu, en certo xeito, tamén en certa maneira, vexo a vida e comprendo-a con máis facilidade gracias a ela. Eu teño unha frase que sempre di, que sempre a comento en presentacións de libros ou cando visito institutos e colexios, que é coñecer o pasado axúdanos a aprender o presente para mellorar o futuro. E esta aprendizaxe tivena gracias a miña avoa. Ademais, a miña avoa e as lendas que me contaba forman parte de maneira moi viva nas miñas novelas. Sabemos que coñeces o noso proxecto Galicia, o País das Maravillas. Que che parece? Pois mira, me parece un proxecto educativo precioso. É moi valioso. Así que oxalá non quede só neste ano, senón que poidades continuar. Sei que requiere de moito traballo, de moito esforzo, pero, de verdade, desde un punto de vista pedagóxico, que eu son pedagoga, como humano, cultural, facedes unha gran labor, ademais de ser unha aprendizaxe moi significativa, que crea un vínculo, tanto emocional como familiar, coa cultura, volvendo a recuperar o contacto e memoria das nosas avós, tanto os nosos avós, da nosa Galicia, transmitindo de novo coñecemento que eles nos transmitiron a nós, é moi enriquecedor. Por favor, oxalá que a dinámica continúe, que sigades con ela en moitos anos. O popular forma parte da esencia dos máis dos teus libros. Títulos como O mal do aire, Gazgeal, teñen moita base nas lendas, especialmente nas rianxeiras. Poderías nos contar algunha desas lendas ou experiencias que coñeceches de cativa? Pois teño un montón delas. Como vemos comentaba antes, miña avoa foi quen me transmiteu moitísimo esas lendas e que me contaba, pois, por exemplo, que se había corvos en riba dunha casa, voaban en riba dunha casa e que alguén desa casa iba a morrer. Creía firmemente, por exemplo, na Santa Compaña
Para ela, as almas errantes, como tamén lle chamaba, camiñaban por un monte da Pena, un monte que está cerca da miña casa, no que se escoita moito como o vento, e ela asustáballe porque creía que de noite había mortos, paseaban mortos por o monte. E despois tamén, por exemplo, me contou a lenda dun día que estaban na igrexa e a porta da igrexa se bateu e que o cura dixo: alguén acaba de morrer. E efectivamente, nesa mesma tarde, alguén da aldea, un veciño da aldea, morreu. Podría seguir pois toda a tarde ou todo o día contando vos lendas, porque a verdade é que gracias á escritoloxía que me transmiteu esas creencias, de algún xeito é o que ambienta sempre as miñas novelas. Son a ambientación das miñas novelas. Despois, sobre as mouras, sobre as meigas tamén forman un papel fundamental na historia de Gargeal, como ben vos as nombrástedes. No Mal do Aire, por exemplo, tamén falo moitísimo sobre a morte, que estaba moi presente, e de como despois de ir a un velatorio, de ir a ver un corpo presente, se había que quitar o mal do aire, porque senón o mal do aire nos asolaba e nos podía matar a nós ou a alguén da casa. Entón tiñámonos que afumar. É dicir, que ao vir de ver a un morto, tiñamos que prender o lume con as piñas e afumarnos, deixar que o fume de algún xeito nos quitara ese mal do aire para que non nos asolara. Moitas grazas, Maite, polo teu testemunho e sabedoría que dan corpo ao noso proxecto. Grazas a vos por invitarme. Estou moi contenta de que contarades comigo, de que vou a nosa comarca, e moitas grazas. Estarei aquí cando que irades, volverei, se mo permitides. Unha aperta agrimosa a Maite, grazas a Arai e Saúl. Retomamos en estudio con Ainara, Eric, Mariña e quen lles fala, Narciso. Compañeiras, vemos que en Galicia hai moitas lendas, mas con que ser outra edición quedaríades ou botades en falta para falar? Hai moitas, pero poucas espertan tanta fascinación ou medo como as da Santa Compaña, o lobizome ou cando urco. Sí, en Rianxo tamén temos o porviso. Mirade, e que vos parece se lle preguntamos a quen sabe? Para iso temos a Sarai e Nerea, as nosas compañeiras reporteiras que están cunha muller que ama a cultura inmaterial e que ten escrito moito sobre estes temas. Bo día, compañeiras, con quen estades? Bo día, estamos con Nati Rei, unha das mulleres escritoras que máis saben da literatura popular de todo o país. Nati Rei, bo día. Bo día, grazas por convidarme aquí. Antes de nada, grazas por todo o que nos estás a axudar neste proxecto, Galicia, o País das Maravillas. Por que son importantes os e as nosas maiores? Son importantes porque teñen coñecemento e sabedoría que non está nin escrita nos libros, nin na televisión, nin internet. Entón, vale a pena escoitalos. Bo día, eu son Mariña dende o Estudo Central. Bo día, Mariña. Que tipo de meigas coñeces? A min gustame eso, a mítica, a que voa, a que o demo emprega como un instrumento para inducir maldades aos humanos, aos animais, e a que se transforma en animal ou insecto. Pero eu teñoche unha pregunta. De Rianxo daqui coñeces algunha bruxa? Sí, en Rianxo hai moitas bruxas. O lugar onde se reúnen son no Castro da Aurela, en Rianxiño, e ali por San Xoán reúnense todas as do Concello e deciden que maldades facer durante todo o ano. O que máis lle gusta é lanzar piollos e desa tarefa encárganse as bruxas de Santa María de Leiro da parroquia. Tamén as hai na parroquia do Anaño. Estas son bastante ruíns porque acostuman a enfermar aos animais, sobre todo as vacas. O que fan é que en vez de leite, pois dean sangue. Entón o dono do animal, cando ve que ten a vaca enferma, colle o leite, meteo nunha tixola e faille cruces co coitelo. Entón, así é un xeito de quitar o feitizo, que a vaca cure, e tamén vai sair a bruxa ca cara cortada. Algúnha vez te encontrastes con algunha bruxa? Ca bruxa real, sí, algunha vez. A que podemos ver e tocar. E como foi a experiencia? Bueno, ben, a bruxa real é diferente da mítica, é unha muller que é curandeira, é sabia. Entón,
o que che fai pois, é darche remedios ou algún amuleto ou contache oracións pois, para facer un pouco máis fácil a vida. Moi interesante, Nati. Mais neses tempos non había televisión e a imaginación é certo que voaba. Grazas por todo, mais a velas hainas, non? Sí, por suposto. Conectamos de novo co estudio central. Nati, un placer e grazas por poder contar contigo. Ben, compañeros e compañeiras, xa temos que ir rematando que o tempo se nos vai, mas como mellor podemos pechar este podcast? Pois coa esencia do noso traballo, a fonte de información, os nosos maiores. E para iso contamos con Víctor e con Eloi, compañeiros de primeiro da ESO. Víctor, preséntanos as persoas con quen estás. Ola, compañeiros e compañeiras. Pois aquí atopámonos con noso amigo Eloi, e máis con alguén moi especial para el, mellor que non lo presente el mesmo. Eloi, con quen estamos? Ola, bo día, compañeiros e compañeiras. Pois con Dona Carmen, a miña avoa. Ola, avoa. Ola, bos días, Eloi. E demais presentes e tamén a todos os nosos ointes. Avoa, Dime. sabes que estamos recollendo esas historias de antes? Sí, xa algo me chegou aos oídos. Contanos esa que me contaches para que a coñeza que nos oe. Pois sendo eu rapaza, unha meniña, cando íamos no verán á playa, miña nai sempre nos dicía: non quero enterarme de que vas ao pozo, que vos ides bañar ao pozo, porque aquelo é moi peligroso, e ademais ali viven unhas mouras. Como viven unhas mouras, mamá, no pozo. E vos preguntaredes que é o pozo, veredes. Ao lado do castelo da Lúa, ven baixo o río Té. Ali fai unhas moitas remuiñadas cando trae o río unha enxurrada grande. E supostamente en ese pozo vivían mouros e mouras. Os mouros e as mouras parece ser que eran uns seres mágicos que sempre vivían debaixo da terra, ou de ríos, ou de penedos, ou de outeiros, e así. Entonces, ela dicía: aí dentro están as mouras e mouros, teñen os seus tesouros, é onde agachan os seus tesouros. Os tesouros enterrados, e teñen unha porta secreta para que nós non fóramos ali, dicíanos, porque poden abrirse a porta que teñen e que levarvos para dentro, e se vos levan para dentro nunca máis volvedes a aparecer. E ese parece ser que desde aí hasta o castelo da Lúa que había un soterráneo, un pasadizo secreto que levaba hasta a cova que tiñan debaixo do río os mouros, e que dali que iba a dar a punta neixo. Pero coidadiño, que eu a partir dali, eu ir ao pozo dábame bastante medo. É porque non quería miña nai que fósemos ao pozo, porque ali cando o río traía tanta enxurrada, remuiñaba, e os remuiños son moi peligrosos. Sendo despois máis grande, eu sempre crin o conto ese. Tamén se conta que según me contaba a miña nai, que diz que algunhas noites se sentía a dona dese castelo de noite chorar, e que salían as mouras e os mouros que de noite, que era cando salían, e que a acariñaban, estaban a acariñando antes que eso. E iso é o que vos podo contar, é que dali aquel había un pasadizo que daba todo desde o castillo hasta onde aquel da cova dos mouros, e que salía hasta Neixón, que chegaba a Neixón. E tes algunha outra versión? Non, eu sei a de miña nai, a que me contaba a miña nai. Pois moitas gracias a Dona Carmen por estar connosco. Moitas gracias a vos por me chamaredes e por me escoitar. Grasiñas. Devolvemos a conexión ao estudio. Moitas gracias de novo, Dona Carmen. A verdade, compañeiras e compañeiros, que son moitos os seres, ritos e tradicións que temos en Galicia que nos quedan para vindeiros podcast de Galicia, o País das Maravillas. Episodios sobre sereas, as meigas, os xacios, o nueiro, o trasno, o lobisome, o home do saco, o can do urco, ou tamén a aldea maldita. E tradicións como Santo André de Teixido, os milagres de Amil... Queridos compañeiros e compañeiras, como din os sabios e sabias, compre aprender do pasado para comprender o presente e saber cara onde vamos como pobo. Beleza de traballo, amigas e amigos. Beleza! Ata a próxima! Chao! Chao!